Falamos da cesta da compra. Xa saben vostedes, o gasto que facemos nos alimentos non deixou de incrementarse nos últimos anos. Dende 2019 destinamos 30 euros máis. Eses cartos van, por exemplo, os ovos, que subiron un 200%, ímolo ver agora, multiplicando o seu prezo por 3, tamén o café, que págase un 135% máis, ou cenoiras, que incrementaron o seu prezo nun 185%. Ben, hai que aboar máis diñeiro e, polo tanto, aumenta o gasto. E iso que a demanda tampouco é que tan exagerada. As familias galegas desembolsaron o ano pasado 5.800 euros en alimentación. E isto provoca un cambio de tendencia. Agora, os consumidores fan compras que levan menos cantidade e mercan máis nas tendas de proximidade. O aumento dos prezos dos alimentos básicos está a ter un forte impacto económico nos fogares españois. Mais caro non, carísimo, carísimo. Isto non hai que non pare. Andan con subir os sueldos un 2%, un 3%, o que teñen é que controlar os precios. Bueno, carísima, a verdade é que notase moitísimo, máis dun 50% con respecto a outros anos. Tengo un sueldo pequeñito y hace unos meses yo hacía una compra y ahora no me da. E xorden estrategias na procura do aforro, entre elas ir mercar máis veces pero cantidades pequenas ou visitar varias tendas para atopar as mellores ofertas. Sí, quizás sí que se nota un poquinho máis que a xente compra un poquinho máis ao día. Antes as compras eran un poquinho máis abundantes, a mellor non che viñan todos os días, e agora sí que fan un poquinho máis para o día. Levan cousas máis asequibles. O que pode gasta sempre ben, o que non, pois gasta arroces, pastas, o que poden comer. Vas á pescadería e antes comías 3 ou 4 veces á semana e agora cómelo 2. Hai que baixarlle todo. Sobre todo mira as ofertas. Ando moito sobre as ofertas nos produtos que teñen maior caducidade e as que son de consumo diario, pois vou e collo según haxa. A estrategia de visitar varias tendas beneficia os supermercados de barrio fronte ás grandes superficies que rexistraron o que vai dano a perda dun punto de cota de mercado. Con independencia do tipo de establecemento, o consumidor escolle cada vez máis marcas brancas. Son case a metade da cesta a compra, un 46% do total.